Benvidos. Iniciativas para fomentar a economía da provincia a través da creación de novas empresas e hoxe o asunto de portada do noso programa. Falaremoslles do almorzo de negocios organizado pola Asociación de Xóvenes Empresarios de Lugo e de outros asuntos que vemos de seguido no sumario. Máis de 100 operarios e 60 máquinas atenderán as incidencias invernais nas estradas da provincia. A Deputación de Lugo apoia as cooperativas agrarias na súa proposta de compra da fábrica de Pascual en Outeiro de Rei. Mulleres da Terra Chá xuntáronse o domingo pasado en Castro de Rei a iniciativa da Asociación A Xuntanza. O Concello de Guitiriz concede os premios Pinga Branca aos que usen correctamente os contenedores de recollida selectiva de lixo. Visitaremos a empresa familiar Caurelor, adicada á transformación de produtos tradicionais da Serra do Caurel. A Capela de Santa María acolle durante toda a fin de semana unha mostra de arte manga e cultura xaponesa. Unha treintena de membros da Asociación de Xóvenes Empresarios de Lugo celebrou este mércores un almorzo de negocios co presidente da Deputación e co alcalde de Lugo. Con actividades como esta, a asociación pretende fomentar a cultura emprendedora en Galicia e na provincia. O avellentamento demográfico supón un nicho de negocio que 3 emprendedores lucenses tiveron en conta na súa segunda aventura empresarial. No 2001, os xóvenes decidiron pôr en marcha en Lugo un centro de día para persoas maiores. Dixemos, bueno, pois por onde podemos crecer ou fomentar outro tipo de actividade. E dixemos, pois bueno, este é un nicho no que non está moi explotado, solamente había daquelas ou un centro de día, entón dixemos, pois bueno, vamos a apostar por eso, se é viable. Entonces, pois decidímonos e puxemos en marcha este proxecto. Ademais dunha saída para os xóvenes que se incorporan ao mercado laboral, a creación de novas empresas contribuiu ao fomento do emprego. Temos 10 traballadores, despois na outra empresa, na de Vitai, pois ahora mesmo temos cerca de 150 persoas traballando para nós, que non son todos a xornada completa, pero bueno, que xa é un número elevado e considerable de traballadores. A Asociación de Xóvenes Empresarios de Lugo organizou este mércores un almorzo de negocios co alcalde de Lugo e o presidente da Deputación. Ao encontro acudiron unha treintena de persoas dispostas a fomentar a cultura emprendedora na provincia. Eu creo que aínda hai moito onde innovar, que se poden coller sectores tradicionais, como é o noso caso, e plantexalos dende un novo punto de vista. Eu creo que por aí é por onde vai estar o futuro. E a obrigación da Deputación cal é? Pois contagiar tamén esa ilusión, o novo plan estratégico que saldrá antes de final de mes, na que necesitamos os empresarios que teñen unha trayectoria contrastada, pero tamén os que están empezando. Na reunión, Gómez Besteiro pediu aos xóvenes empresarios a súa implicación no Pacto polo Campo, unha aposta da institución provincial a prol da promoción do sector agrogandeiro, na que tamén ten cabida a innovación empresarial. Xa está preparado o dispositivo para atender durante o inverno as incidencias nas estradas da provincia de Lugo. Máis dun 100 de operarios e de 60 máquinas velarán porque os usuarios dos viais poidan circular con seguridade polos 4.000 quilómetros de rede provincial, a máis extensa de España. Desde o mes de outubro, a Deputación ten preparada a campaña de viabilidade invernal. O primeiro foi dotar de sal os 12 silos situados nas comarcas da Montaña da Mariña, que presentan máis problemas a consecuencia da neve do xeo. Cada un deles ten unha capacidade de 30 toneladas. Neste momento temos os silos todos cheos e aparte temos unha certa cantidad tamén en cada unha das zonas aparte sin estar nos silos, o cual polo que respecta a cantidad de sal para en caso de unha emergencia de xeadas ou da propia neve, pois están cobertas totalmente. Ademais, todo o dispositivo formado por máquinas e operarios está alerta para atender calquera incidencia que se produza nas estradas. O deputado de Infraestructuras, acompañado por varios técnicos provinciais e o responsable da empresa concesionaria, comproba material do que se dispón para atender os viais dunha das zonas máis problemáticas, que abarca os concellos das Nogais, Pedrafita, Cervantes e Becerreá. Lateralmente y exactamente, pues lleva un equipo de seguridad, lleva su... Precisamente atendendo a orografía da provincia, o esforzo céntrase especialmente nas zonas da Fonsagrada, Ancares e o Courel. Nestas 3 zonas, que se fixeron as zonas máis pequenas para ser máis operativas, porque era onde maior número de incidencias había, o que se duplicou
puxéronse menos concellos que lle afectan a cada unha das empresas e ao mesmo tempo solicitouse un aumento do material e do personal para atender estas contingencias. Con estas melloras preténdese actuar aínda máis rápido que o ano pasado, no que a media de tempo para atender as incidencias nas estradas provinciais foi inferior ás 2 horas. Ademais, o traballo de desbroce e limpeza de cunetas feito nos últimos meses xa se está a notar, tal e como reflicte o baixo número de problemas que hubo nas vías provinciais durante o último temporal de chuvia. Os traballadores de Leite Pascual continúan coas mobilizacións para reivindicar unha saída o peche da factoría. A alternativa presentada polas cooperativas agrarias ao Goberno autonómico de adquirir a planta para manter a actividade conta co apoio da Deputación de Lugo. Resgardados da choiva e con roupa de abrigo, os 15 traballadores de Pascual da quenda da tarde charlan mentres toman o café. Iso sí, o leite que lle botan leva outro nome o de Pascual. É que cada día que pasa están máis preto do día 4 de decembro, data na que finaliza o expediente de regulación temporal que lles deixará sen traballo se non se atopa unha proposta alternativa ao peche da fábrica. A situación e a falta dunha solución comeza a ser preocupante para eles. Cada un temos as súas hipotecas, as súas cousas, temos nenos moi pequenos, todos estamos creando uns nenos que son moi pequenos e pillan nunha situación moi mala na vida. Non sei. É duro. É duro e ademais que non contas para nada que che vai a pasar eso. Moitos levaban 17 anos traballando na empresa e agora vense nunha situación complicada para incorporarse de novo á vida laboral. Es moi complicado encontrar ahora un trabajo. Cuando ya pensabas que tenías tu estabilidad profesional, te encuentras que la perdiste y empezar de cero como si tuvieras 20 años. Xa pasaron 10 días dende que na última asamblea de novembro nas instalacións da planta os empregados decidiran iniciar o encerro indefinido nunha caravana onde reclaman á Xunta de Galicia solucións que eviten o peche definitivo da planta. A solución, a negociación. A situación en realidade é, como dixen antes, de desidia absoluta da Xunta de Galiza, non hai ningún movimento por parte da mesma e ademais tampouco se explica por que non o hai. Sobre todo se temos en conta que hai empresarios que teñen a firme intención de arriscar o seu capital para poñer a andar esta factoría e o único que lles falta é o permiso da Xunta de Galiza. Xunto a outras institucións e organizacións, a Deputación de Lugo amosou o seu apoio ás empresas que presentaron a proposta ao Goberno autonómico de adquirir a planta para manter a súa actividade e que ademais afectará a 1 milleiro de persoas, incluindo transportistas, talleres de maquinaria e empresas de servicios relacionados coa gandeiría na provincia de Lugo. Se seguen sen recibir respostas, esta semana os traballadores iniciarán o traslado do campamento a outros lugares da